Mexan por nós e temos que dicir que chove. É o lema da mobilización que hoxe volveron realizar os veciños de Catoira diante do seu centro de saúde. Denuncian que a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés non cumpriu cos compromisos que lles trasladou a semana pasada e que a atención segue a ser deficiente. Que tal? Moi boa noite. De seguido ofrecémoslles máis detalles desta nova protesta en Catoira. Antes, titulares. Identificadas dúas persoas que practicaban pesca ilegal no Parque das Illas Atlánticas. A embarcación localizada nas inmediacións de Sálvora carecía de permiso. Convocadas protestas en numerosas localidades galegas para rexeitar a política forestal do Partido Popular. Celebraránse mañá a partir das 8 da tarde, promovidas pola plataforma Por un Monte Galego con Futuro. Unha das antigas vivendas dos mestres de Boiro transformarase en centro de día para pacientes de Alzheimer. Estará xestionado por Agadea e contará con 26 prazas. O Festival Río Verbena celebra esta fin de semana en Pontevedra a súa terceira edición. Loquillo, Coquemalla, Nil Molinero ou Xoel López son algúns dos artistas que actuarán na fin de semana no recinto feiral da cidade. A Ría de Muros Noia acolle esta fin de semana o trofeo Pitusa Sabín Regata Mar de Finisterre. Na proba participarán unhas 40 embarcacións. Estamos nas novas do día, comezamos. Nova xornada de mobilizacións no Centro de Saúde de Catoira. Desta volta baixo o lema Mexan por nós e temos que dicir que chove, a veciñanza volveu concentrarse para protestar polo empeoramento da atención sanitaria no municipio. Denuncian que a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés non cumpriu por completo os compromisos que lles trasladaron a semana pasada. Aseguran que as vacacións das dúas médicas do Centro de Saúde cubríronse con contratos prolongados de dous facultativos. Así, só están no ambulatorio durante 4 horas ao día e dende a plataforma denuncian que non atenden urxencias nin fan receitas máis aló dos pacientes que teñen citados. En canto á cobertura das vacacións do pediatra, a última quincena de agosto aínda non teñen ningunha noticia. Ademais, a veciñanza mantén a súa protesta contra o traslado da ambulancia medicalizada dende o Hospital do Salnés ao Concello de Sanxenxo. Preocúpalles a distancia que existe entre Catoira e o municipio sanxenxino á hora de atender calquera urxencia. Hoxe os veciños protestaron levando paraugas baixo o lema Mexan por nós e temos que dicir que chove. Aínda que temos dous médicos de contrato prolongada, que son 4 horas diarias, estamos detectando aínda carencias. Non aceptan urxencias, non aceptan prescripción de recetas, e calquera cousa que nos suceda temos que ir ao Hospital Salnés. Tamén prometeronos que iban a sustituir o pediatra e non sabemos se vai a ir. Traer 4 horas a un médico que non pode facer nada, nin vai a vir máis que para cubrir esos huecos, non solucionamos nada. Nos últimos meses gustaríamos saber cantos de Catoira fuxamos a urgencias por todo. Porque eu, por exemplo, tuve que ir 3 veces con meu fillo con chorradas, que non son para ir a urgencias, pero non nos quedou outra alternativa por non ter médicos aquí. Estamos un pouco vendidos no tema da ambulancia, porque eso, dependemos dun helicóptero e de que este disponible para poder vir aquí, porque non hai outros medios. Identificadas dúas persoas que practicaban pesca ilegal en augas do Parque Nacional das Illas Atlánticas. Foi un particular quen deu aviso á Xunta da presenza dunha lancha neumática con bandeira portuguesa nas inmediacións da illa de Sálvora. Axentes do parque desprazáronse ata a zona onde efectivamente se atopaba a embarcación con 2 tripulantes, un a bordo e outro practicando pesca submarina. Dado que non contaban con autorización, procederon á súa identificación para tramitar o correspondente expediente sancionador por infringir o plan reitor de uso deste espazo protegido. Os axentes autonómicos contaron neste operativo co apoio do Servizo de Vixilancia da Confraría de Aguiño.
Convocadas numerosas protestas en varias localidades galegas para rexeitar a política forestal do Partido Popular. Celebraránse mañá a partir das 8 da tarde promovidas pola plataforma Por un Monte Galego con Futuro ante a actual vaga de lumes que arrasa a provincia de Ourense principalmente. En Pontevedra será na Praza da Peregrina, en Vilagarcía en Noia diante do Concello e en Ribeira na Praza do Concello. Ademais da crítica política no marco das movilizacións, trasladarase o apoio ás persoas afectadas e os profesionais de prevención e extinción que denuncian están a traballar en condicións de precariedade, abandono e falta de medios. Para os convocantes, a situación actual é unha traxedia ambiental, social, cultural e económica. E sinalan como algunhas das causas o cambio climático, o abandono do rural e a aposta polo monocultivo de especies de crecemento rápido, como o eucalipto. Ademais, consideran que o Plan de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia é unha ferramenta inútil e inciden en que a verdadeira política de prevención pasa por ter un monte multifuncional e sustentable, coa implicación da veciñanza comuneira e das persoas titulares particulares nesta posta en valor. A plataforma reúne a máis de 50 colectivos, asociacións e organizacións. Está en activo dende o ano 2018, cando naceu para promover varias iniciativas legislativas populares de protección do bosque autóctono e de racionalización da xestión do monte. O Partido Popular de Boiro denuncia o mal estado no que se atopa o Servizo Municipal de Auga. Os populares consideran que se trata dun servizo básico que o Concello debe garantir. Segundo os populares, lonxe de facelo, o Goberno Municipal está máis preocupado en macroproxectos, como é o caso da ampliación da Casa de Cultura da Cachada ou a nova urbanización de Barraña. As medidas de carácter paliativo tomadas polo Executivo local nas últimas semanas de cara a garantir o servizo de auga municipal a través do corte do suministro nas duchas das praias e nos sistemas de rego municipais, mentres se manteñan os niveis baixos nos depósitos do Concello, non son para o PP máis que un exemplo da mala xestión do actual goberno municipal. Segundo os populares, estas medidas repítense ano tras ano, sen que se faga nada por remedialo. No ano 2025, ano de maior esforzo fiscal de todos os veciños de Boiro, con unha subida do IBI do 25%, o señor alcalde bota a culpa unha vez máis dos problemas da auga aos veciños. Pero desde o ano 2022, donde saca o bando dicindo o mismo que neste ano 2025, non ha invertido ningún céntimo en ampliar estos depósitos. Desde o Partido Popular xa lle reclamábamos ao Concello cando levaron unha parte para mellorar a traída de auga na captación do río Coroño, era parte dun pos, que o importante era duplicar a capacidade dos depósitos de Vistalegre. O PP pídelle ao goberno municipal que se centre realmente nos problemas que lle preocupan aos veciños e non en grandes obras, como é o caso da ampliación da Casa da Cultura da Cachada ou unha nova urbanización de Barraña, obras que, segundo eles, non deberían de ser tan prioritarias. Durante este tempo, o máis importante é facer unha obra que ninguén lle pide, que é a ampliación da Casa da Cultura da Cachada, para o cual ha pedido casi 4 millóns de euros en préstamos, pero o servicio de auga municipal está en precario. E digo eu, non sería máis importante pedir un préstamo para ampliar estes depósitos, para que o servicio de auga chegar a todos os veciños, para que non houbera restriccións de augas. O Partido Popular reclámalle tamén ao Executivo que dunha vez por todas poña fin ás conexións ilegais á rede municipal de abastecemento. Ten un reglamento que está aprobado no Concello para perseguir esas captaciones ilegais. Persigas, córteas e sancione a aqueles que collen auga ilegalmente. Ou está usted amparando algún amigote que ten algunha conexión ilegal. Porque desde o ano 2022 que usted denuncia nun bando, parece que non fixo nada, porque neste ano 2025 sigue dicindo usted que hai conexións ilegais. Que fai usted? O sueldo lle aumentou. E o traballo, iso é importante, traballar, pero traballar de verdade, e sobre todo nos servicios básicos. E a auga é un servicio básico. O PP tamén denuncia o estado de abandono no que se atopan as actuais instalacións dos depósitos municipais en Boiro de Arriba, segundo eles, totalmente en precario.
Seguimos en Boiro. Esta mañá o alcalde Xosé Ramón Romero e a presidenta da Asociación Galega de Axuda aos Enfermos con Demencia tipo Alzheimer, Isabel Gei, asinaban o convenio de colaboración que posibilitará a creación dun espazo para as persoas maiores nas antigas vivendas dos mestres en Praia Xardín. O centro, que tería capacidade para unhas 26 persoas, podería entrar en funcionamento a finais do ano que ven. O proxecto Agadea Habitat, que promove a Asociación Galega de Axuda aos Enfermos con Demencia tipo Alzheimer, é un proxecto pioneiro e humanizador que dende hai anos persegue a entidade, co que se vai a transformar un dos antigos edificios das vivendas dos mestres de Praia Xardín nun centro de día para persoas maiores. Esta mañá tiña lugar a sinatura do convenio que permitirá a cesión por parte do Concello a Agadea do inmoble por un período de 50 anos. Segundo explicou a propia presidenta da entidade, Isabel Gei, trátase dun proxecto que busca mellorar a atención para as persoas maiores, que ven a aportar máis prazas de atención diurna a maiores e persoas con demencia, onde existen grandes listas de agarda en toda a comarca. É un proxecto para Agadea o máis importante que neste momento, onde levábamos tirando del, e unha das cousas máis importantes é porque hai moitísima demanda de centros de atención diurna, que é unha das partes que vai a ser utilizado este edificio, que antes era a casa dos mestres, non? E vai a constar de 26 plazas de centro de atención diurna e 6 unidades de convivencia temporais. E, bueno, destacar o máis importante é a ubicación, donde aquí temos, eu que sou mestra, e para mí isto é moi importante, aquí un centro de atención primaria, aquí vai a estar o centro de atención diurna, aquí cerca temos tamén, creo que a Galiña Azul, temos outro centro de atención diurna, que temos tamén moito contacto. Dende o Concello valoraron moi positivamente este proxecto, no que Agadea ten previsto investir preto dos 860.000 euros e que permitirá a creación dun centro de día con 26 prazas, non só para veciños do municipio, senón tamén para o resto da comarca. A verdade é que estamos moi contentos este proxecto, un proxecto que vai casi preto de 900.000 euros, concretamente 850 e pico mil, casi 900.000 euros, e que, bueno, darlle esa segunda vida e ser para o servicio que vai a prestar, pois dende o Concello, dende este equipo de goberno, pois moi contentos. E, bueno, a verdade é que é o segundo edificio dos que hai, que estamos xa, ou se van a preparar. Neste momento temos en obras unha tamén das edificacións, unha vivenda unifamiliar tamén que era dos mestres, que estamos agora neste momento pois reparando. Agora empezamos con este segundo bloque de pisos e, bueno, ainda quedan outros dos bloques que xa estamos traballando en eles para que dentro de moi pouco, pois, bueno, haga outros proxectos que se podan consolidar e darlle esa segunda vida útil a estas edificacións. A actuación iniciarase de inmediato, co fin de que poida estar rematada no verán de 2026 e xa ese mesmo ano poida entrar en funcionamento. A Festa da Auga foi o quinto día de menor consumo de auga en todo o mes de agosto no Concello de Vilagarcía. Son datos da Estación de Tratamento de Auga Potable que, segundo apuntan dende o Concello, demostran que a cita apenas ten incidencia no uso da rede. Así, segundo a información ofrecida pola concesionaria do servizo, o sábado 16 consumíronse 10.145 metros cúbicos de auga. Na xornada anterior, tamén festiva, o tratamento de auga chegou aos 11.373 e o martes 19 onte a 11.450. Se se compara coa edición de 2024, que rexistrara un 18% menos de asistencia, na Festa da Auga desta fin de semana aínda se consumiu menos auga, 10.145 metros cúbicos fronte aos 11.383 de hai un ano. A xornada de máis consumo de auga en Vilagarcía no que vai de mes foi o 5 de agosto, con case 2.000 metros cúbicos máis que na festa. Dende o Concello vilagarcián consideran que estes datos desmenten os que afirman que a cita supón un gasto excesivo. Onde si se notou o aumento de asistentes foi na xeración de lixo. Segundo datos de Urbaser, no día de San Roque xeráronse 87.360 kilos de restos non reciclables, algo máis do dobre dunha xornada normal en todo o termo municipal. Son case 10 toneladas máis que no ano pasado. Se a limpeza se circunscribe só a contorna directa da festa, o retirado foron 46.840 kilos.
O Concello de Cambados está un paso máis preto de ser o titular dos terreos do Pombal. A Dirección Xeral de Costas do Estado ven de dar luz verde á declaración de innecesariedade de que estas parcelas formen parte do dominio público marítimo terrestre. Un paso que dende o Goberno local consideran clave para a cesión do solo, que dende hai anos acolle un complexo deportivo sobre o que o Concello quere realizar melloras e ampliacións. Aínda que dende o Goberno local advirten que non se trata da última etapa do proceso, si consideran que se trata da máis difícil de conseguir. O seguinte paso será a cesión definitiva por parte de Patrimonio do Estado. O alcalde Samuel Lago confirmou que o expediente xa se atopa no departamento, que adoita resolverse, dixo, en 6 meses. Contra a resolución de Costas cabe recurso, aínda que non se agarda que haxa algunha oposición. O Concello de Ribeira vende a adxudicar as obras de pavimentación na contorna da igrexa de San Xián de Artes. A actuación consistirá na substitución do actual firme de aglomerado por un novo pavimento de pedra para poñer en valor este ben patrimonial. Instalaránse lousas de granito combinadas con lastras do mesmo material, deseñadas en pendente para facilitar a evacuación de pluviais. A obra será acometida pola empresa Excavacións Nima, cun orzamento próximo aos 80.000 euros, financiados con cargo ao POS provincial. Facemos unha pausa, voltamos de contado. O verán non para en Pontevedra. Esta semana os amantes da música teñen unha nova cita. O venres e o sábado o recinto feiral acollera unha nova edición do Festival Río Verbena, un evento que traerá ata a cidade artistas como Loquillo, Coquemalla, Xoel López, Andrés Suárez, Nil Moliner ou Carlos Adnes. Como vedes no cartel ou como vedes un pouco na liña que levamos, intentamos sempre ser como moi complementarios a todas as formacións que está habendo, non? É dicir, hai artistas que, como xa sabedes, vai a ser a única actuación ou inauguración dos seus proxectos de xira que van a presentarse en Río Verbena, e intentamos de alguma maneira, e non está fácil porque a verdade é que tampouco hai tantos artistas para tantos festivais que hai, para tantas actividades que hai, pois facer un cartel que sea o máis exclusivo posible, e sobre todo pois música local que se combina con esta xente que para nós tamén é moi importante darlle a oportunidade de que se suban e compartan escenario con grandes músicos da escena nacional e internacional. Mezcla de pop, rock, indie, música alternativa, trap, o sea, hai para todos os gustos. Que non se volvió a destacar tamén que esas bandas que a veces non coñecemos son bandas que un ano ou dous despois están aí sendo cabezas de cartel e que merece a pena ver, mirar e disfrutar delas. E resaltar unha cuestión que a mí me parece moi importante, que detrás de este festival e de outras actividades, pois hai empresarios de Pontevedra que nos enchen de satisfacción e de orgullo, e que eso implica, bueno, pues que hai un retorno de toda esa actividade económica tamén no emprego na cidade e na comarca e na provincia e en todo Galicia, ¿no? Serán 19 artistas os que actuarán os días 22 e 23 na cidade con propostas emerxentes e unha mestura de estilos que van dende o indie, o pop e o rock ata o trap. O venres a primeira hora será a quenda de Loquillo, Coquemalla e Xoel López, que comparten cartel con outros nomes como Andrés Suárez e Efecto Pasillo e os locais Terapia de Grupo e Guateque Big Band. O sábado será a quenda de Álvaro de Luna, Nil Moliner ou Carlos Adnes, tamén dos pontevedreses Javier Lago e Sergio o Indio DJ. Para ir abrindo boca dende hoxe ata o sábado 23 de agosto a Praza de Méndez Núñez acollerá sesións verbeneiras con concertos gratuitos de músicos locais. O Río Verbena Fest está incluído nos concertos do Xacobeo, que impulsa Turismo de Galicia, abarcando máis de 150 festivais, ciclos e concertos en 70 localidades galegas. A parroquia ribeirense de Palmeira converterase esta fin de semana en capital do polvo coa celebración da 11ª exaltación do cefalópodo. Ademais da degustación gastronómica, haberá animación musical a cargo de grupos tradicionais e diversos concertos.
No seu calendario de citas gastronómicas, o Concello de Ribeira exaltará esta fin de semana outro dos seus produtos estrela, o polvo. Poderá degustarse tanto sábado como domingo no Porto de Palmeira, onde se agarda a repartir preto dunha tonelada de cefalópodo de excelente calidade. Vamos a repartir unha cantidade de pulpo, esperamos, que supere a do ano pasado, no que se repartiron entre todos os comensales máis de 300 racións preto de unha tonelada de polvo. Ademais de polvo, a xente que acuda tamén poderá degustar mexillóns, empanada, churrasco, entre outras variedades da nosa gastronomía. Es un pulpero famoso a nivel gallego, con lo cual tendremos un pulpo de excelente calidad. Ademais da degustación gastronómica, a festa estará amenizada pola charanga Os Atrevidos e os gaiteiros de Arume. Haberá tamén concertos tanto en sesión vermú como pola noite, a cargo dos grupos Open Drink, Chiña, Drippers e Sound Sets. Dende o Concello animaron a veciños e visitantes a disfrutar desta festa, na que poderán apreciar un dos mellores produtos do noso mar a prezos populares. Sinalaron, ademais, que se reforzará o servizo de limpeza na zona. Os servicios de limpieza municipais van a estar ali a primeira hora da mañán, tanto sábado como domingo, para manter esas instalacións limpias, dar as gracias a toda a xente que nos visita en Palmeira, e aos veciños de Palmeira por manter sempre un ambiente bastante limpo. Mais festa clown en Vila García de Arousa. Os encargados de animar a mañá de hoxe foron Vero Rilo co seu Desnortadas e a Vela Circo coa proposta Enredos no marco dos Superroquiños, un espectáculo circense inspirado na estética do cinema mudo e ambientado na Revolución Industrial. Santiago Montero e Ana Cuervas converteron a Praza de Rabella nunha fábrica para contar a historia dun dos seus obreiros. Abraham Arzate e a Saco Producciones colleron o relevo xa na tarde e na noite coas súas propostas El Rompe Records e Ridi Pagliaccio, respectivamente. Mañá o festival continúa. Pola mañá no apartado social actuarán no Parque Miguel Hernández, Pérez e Fernández co espectáculo Rosa e Azul. Na Praza de Rabella despregará a súa proposta a Cova das Letras, Concha Fallas. A Ría de Muros Noia acollerá esta fin de semana a 11ª edición do trofeo Pitusa Sabín Regata Mar de Finisterre. A proba na que participarán unhas 40 embarcacións será puntuable para o Campeonato de España de Cruceiros, a Copa de Galicia e o trofeo Presidente da Xunta. Unha nova edición do trofeo Pitusa Sabín congregará en augas da Ría de Muros Noia a máis de 30 embarcacións que disputarán esta regata durante a fin de semana. Na xornada do sábado, os barcos da clase ORC percorrerán un trazado costeiro próximo ás 40 millas náuticas entre Portosín e Fisterra, mentres que a categoría Open regateará polo interior da ría. O domingo realizarán un percorrido Barlovento-Sotavento. As dúas xornadas estarán condicionadas polas prediccións meteorolóxicas. Hay posibilidad, ya que el parte meteorológico es bastante malo de viento, parece que va a haber poco viento, queremos que la regata se pueda concluir, entonces bueno, hay previsión de realizar un acortamiento del recorrido, no sabemos aún si en los Miñarzos, en los Brullos o en algún sitio, pero bueno, vamos a buscar cierta flexibilidad, ¿vale? Para procurar que la regata se pueda completar, ¿vale? La distancia es muy larga y aunque bueno, tenemos buenas esloras para cumplir, si las condiciones no acompañan, pues sería imposible, ¿vale? Entonces ya va a haber previsión de eso. Dentro de la categoría Open, pues ahí sí que entran pues bueno, ya más barcos del club, ¿vale? Y los Open, pues bueno, vamos a hacer recorridos dentro de la ría, ¿vale? Y entonces, bueno, se convierte ya no solo en una regata, ¿vale? Sino pues en una fiesta. Esta proba nacía hai 37 anos baixo a denominación de Regata Mar de Finisterre. Hai 11 que sumou o trofeo Pitusa Sabín, grazas ao seu patrocinador Jacinto Hernández e a súa dona. Son ya 11 as convocatorias. Parece mentira, fue ayer cuando empezamos estas regatas con nuestro patrocinio, sin interrupciones, ni siquiera durante el tiempo del COVID. Esta regata estuvo presente. También queremos que esta regata sea un acto social, no solo para los miembros del club, sino para los invitados. Nuestro trofeo insignia ha sido siempre un faro gallego. Y ya estamos... Yo creo que ya no quedan más faros aquí a fabricar, los hemos usado todos. Pero lo que sí tenemos
es valientes marineros y regatistas, que no nos faltarán nunca, y que los vientos gallegos sean favorables. A proba será clasificable para o Campeonato de España de Cruceiros, a Copa de Galicia e o trofeo Presidente da Xunta. Falámoslles agora de golf. O Club Barbanza Golf de Boiro organiza para esta vindeira fin de semana os días 22, 23 e 24 de agosto a 11ª edición do torneo Congalsa, unha cita xa consolidada no calendario galego que cada ano atrae un maior número de participantes. Dende a organización agardan unha participación próxima aos 100 xogadores chegados dende distintos puntos de Galicia. Como anos anteriores, as categorías en competición serán Scratch, Handicap, Senior, Feminina e Junior. A entrega de premios está prevista para o domingo ao redor da 1 do mediodía. Posteriormente celebrarase, como é costume, unha gran festa de clausura con sorteo de agasallos e degustación de produtos elaborados por Congalsa. As inscricións permanecerán abertas ata este xoves, podéndose realizar a través do correo electrónico barbanzagolf@gmail.com ou ben na web golfdirecto.com. Todo listo para celebrar unha nova edición en Pontevedra e xa van 9 de Salta na Rúa, o evento que enche a Praza da Ferrería de Atletismo. A cita será o sábado 23 de agosto a partir das 7:30 da tarde. 24 atletas exhibirán a súa destreza saltando en 3 modalidades: lonxitude, triplo salto e pértega, con 8 deportistas en cada unha delas. Unha oportunidade de achegar o atletismo ao público. Un pouquiño a idea que temos, o obxectivo dende o clube é dar visibilidade ao noso deporte, ao noso club, sexa como organizador ou como entidade que traballa dende as categorías inferiores, das categorías básicas, as escolas municipais deportivas, e tamén con grupos de rendemento para atletas máis maiores, e un pouco dar a coñecer a nosa actividade, non? Que o noso traballo, que non é o atletismo, non é só correr, senón que hai outras disciplinas. Unha cuestión que ten moito a ver co modelo de cidade. Cando creas cidades para poder desenvolver actividades na rúa, ben sexan musicais, ben sexa teatro, ben sexa o que facemos durante todo o verán enchendo e durante todo o ano enchendo a cidade de actividade, pois tamén o deporte sacalo á rúa para que se visualice, para que a xente o coñeza, e tamén porque isto serve para fomentar a práctica deportiva. E ata aquí chegou o noso informativo de hoxe. A actualidade volve mañá. Canal Rías Baixas nas novas do día a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.